Florindiña, o sea, Tita, Fidalgo, filla do coñecido pizarrista Baltasar Fidalgo López, fundador das empresas Cufita, Proinó, Inusa, Compact, etc. Pero non todo rematou aquí. Pola noite tocou a mesa, xa dixen antes, ao fuego e a mesa, da cena, por no restaurante Dous Ríos, onde o seleccionador e entrenador Gabriel Pérez Fidalgo e Chucho Castro López artelláronos un suculento e abondoso banquete. Lembro-me moi ben, a pesar dos anos, do apetitoso menú, pero só me vou referir ao vino, blanco e tinto, que según Chucho era de Fidais, do célebre simpático Joseito, que seguramente moitos chegaron a conocer. Animados polo viño do Joseito, pois podemos intercambiar tranquila e repousadamente ideas a pareceres. A impresión desta coñecencia debeu de ser para min moi forte, porque o día seguinte, lunes, e precisamente lunes de augas, unha das festas máis populares de Salamanca, en cuxa universidade eu daquela estudiaba, custoume un rir coller o tren e arrincar cara ali. Podille dicir que aínda resonan nos meus oídos os berros de miña bendita mai Amelia, que dicía: mozo profano, mozo profano. O que veu dispois é un longo espacio de tempo vacío de 10 anos que pasei nas universidades alemanas de Regensburg e Múnich, e cando estiven de volta, un día do ano 1984, o chorado, o venerado maestro don Tomás Carrón Mendaña, valores ilustre, díxome que tiñamos que ir visitar